Os coidados seguen a ser unha tarefa maioritariamente feminina. Segundo datos de Cruz Vermella, o 83% das persoas que asumen esta responsabilidade son mulleres. Por iso, dende a plataforma loita pola defensa dos menores, nais e familias ante a sanidade pública, aproveitaron o 8M para alzar a voz coas súas reclamacións. Vai a ser o 8M e as familias de loitas nais de loita non queremos homenaxes nin palabras bonitas. O que queremos é que se cumplan os dereitos dos nosos fillos e fillas. O que queremos é que as terapias dos menores non rematen cando cumplen 6 anos, porque cando cumplen 6 anos os nosos fillos e fillas non deixan de necesitalas. Entón, polo que estamos pelexando é porque haxa unha atención postemperá. Hoxe quixeron dar a coñecer esta realidade repartindo folletos diante da Deputación de Pontevedra antes do acto co gallo do 8M. Dende a plataforma explican que actualmente a atención temperá remata cando o cativo cumpre 6 anos. O menor deixa así de recibir a atención que precisa, unha situación que ten un impacto especial nas mulleres coidadoras. As familias se gastan entre 10.000 ou hasta 25.000 euros en terapias privadas que teñen que pagar do seu bolsillo. E claro, unha economía familiar normal, isto non pode soportalo. Estamos ao límite, as nais están ao límite, as nais teñen que deixar de traballar para cuidar os seus fillos, son nenos que moitas veces teñen ingresos hospitalarios, nenos e nenas con enfermedades neurodegenerativas que necesitan ter unha calidade de vida digna. Entonces, nós, como sociedade, o noso deber é axudar a estas familias. Loita denuncia que levan un ano agardando a que as consellerías de Sanidade, Educación ou Política Social atendan as súas solicitudes de reunións. Reclaman ser escoitados. Dixéranos que iban a estudiar a nosa petición, pero de momento ninguén se pon en contacto con nós, nin sabemos nada de ningunha das 3 consellerías implicadas, que é a Consellería de Educación, a Consellería de Sanidade e a Consellería de Política Social. Así que, se me están escoitando, por favor, que nos reciban xa.